Nunca tiveche esa sensación de que es un bicho raro, eu case sempre, pero nesta ocasión máis. Todo cambiou, dun momento a outro, sen darme conta. Quería encontrar a felicidade coas persoas que xa estaban na miña vida. Quéroa e non sabedes canto, pero por desgraza, o punto final xa está escrito. Agora que o perdín todo, tócame empezar de cero. E aínda que o medo poda conmigo, non deixarei de loitar. Que xa estás esta semana, Ana? Teño un montón. Uf, a ver se te me enxergo unha vez, eh? Pois esta semana non teño, pero podes pasarme os exercicios de mate? Temos un problema. Cal? Que non os teño. Ei, Alba, como estás? Eu feito unha merda. E ti, Ana? Eu non podo máis. Uf, vaixemos a comprar algo? Vale, boa idea. Queredes algo? Eu non quero nada. E ti, María? Que? Que se queres algo, van baixar. Está como sempre no seu mundo. Que che pasa? A min? Nada. Por que dis? Porque se nota. Nada, muller, tú cansa. Da mesma rutina de todos os días. Xa se me pasará. Ese non é o problema. A min non me enganas. María. Pero que fas aquí? Vaya cara, me levas. Veño falar contigo, isto é raro, non? O seguinte. Non me pasa nada, é unha parvada. Están parvada aí, por que non me dís? Vais a vos, eu vexo o que fago, mas o meu ou teño que arranxar. Marcha para casa. Non me vou ir así. Créeme que é mellor que non che diga nada. Se falo, todo cambiaría. Que cambiaría? Mira, queres saber a verdade? Quérote. Eu tamén. Non da mesma forma que te o pensas. Vai ter que quero con máis con amizade. Estás falando en serio? Sinto algo. E logo vos aquí? Estamos falando do traballo de galego. Aquí? Veño a querer isto. Bueno, marcho que teño que estar na casa pronto. Que ocorre? Non sei como reaccionar a partir de agora con María. Ah, pero non é tan grave. Ser non é, pero hai moitos anos que somos amigas. É raro. Pero xa sabes maiorciñas. O importante é que non queres perdela. Por que non vas vela? Agora? Si, nunca. Noutro momento. Ai, non vas a perder nunca, verdad? Non. Hola, necesitas algo? Viña falar contigo. Non sei de que falar. Alba, será mellor que falemos novas cousas. Explícame xa por que estaba tan tranquila e por que estaba así ali con ela. Senta. Non. Senta. Vale. Comezamos polo principio. María, ten unha experiencia que non lembro na anterior. Esquecense de todo, esquecense de mí. Faltan probas. Iso é un sí. Isto que me pagas un pouco. Dime. Necesito un tempo. Vou marchar, pero quero saber como está. Estás segura? Non, pero vai ser o mellor para todos. Está ben, pero que conste que non estou de acordo. Unha vez estou cansado. Canto tempo, tiña ganas de volver verte. Sí, pasou moito tempo, tive que marchar a facer unhas cousas. E que tal van esas cousas? O teu espía fixou o seu traballo? Sí, bueno, non sei. Quería facerche unha pregunta. Claro, dime.